ser quedar na casa porque vaya temporal que nos ven para os vindeiros días de choiva e de moito vento. Axiña veremos que os nosos reporteiros contaránnos cales son as previsións dos vindeiros días, tanto sábado como domingo, pero ollo porque o domingo vai estar moi complicada a cousa porque entra unha cicloxénese explosiva que xa ten nome, que se chama Herminia, unha forte borrasca que vai a empeorar e moito o mapa. Un mapa que estes días xa o estamos vendo cheo de cores polos avisos que temos, aviso amarelo por choivas, aviso laranxa tamén no litoral por fortes refachos de vento e tamén por mar de vento e ondas que poden chegar a acadar os 7 metros de altura, pero en todo o país xa o vimos os nosos reporteiros, hoxe pola mañá non lles pillou moito a chuvia, pero agora a estas horas xa vedes que está caendo e moito, e o vento sopra fortísimo, xa acadamos refachos de vento de ata 144 km por hora na Gándara en Vimianzo. Atentos aos refachos de vento. Moito ollo, Rocío, porque entramos no peor da borrasca, comeza a entrar por Galicia e as próximas horas, sobre todo de madrugada, ven o peor. Moito coidadiño. De feito, ese refacho de vento, Rocío, xa superado en Viveiro, 148 km por hora, e imos ata ali en directo, última hora, Hilda, porque ese refacho de vento foi o responsable de que directamente, literalmente, saíra voando un quiosco que, atención, lle bateu a unha nai e a súa filla. Como están? Efectivamente, como vedes, aquí era onde estaba o quiosco, parece ser que quitouse o enganche, era un quiosco que non estaba operativo, que foi durante un tempo que servía este colexio, non estaba operativo, desprendeuse xusto no momento no que pasaban unha nai e unha filla pola outra beira rúa, digos que debe de haber uns 7 ou 8 metros. Parece ser que gracias a que había un coche amortiguou un pouco o golpe, pero aínda así están feridas. A nena está ferida nunha perna e a nai nun abdomen. Foron trasladadas ao hospital de Burela. Como decíades antes, os refachos de vento aquí en Viveiro rozaron casi os 150 km por hora. O que fixo que se desprendera este quiosco, non vedes ahora a estrutura porque xa levaron Protección Civil, pero desprendeuse totalmente e como podedes ver, facervos unha idea, tanto soplaba o vento que o trasladou ata outro lado, ata onde están esas árbores. Como vos decía, serán uns 7 ou 8 metros. Bueno, estamos vendo as primeiras consecuencias, como dicimos, a partir de agora comeza o peor desta borrasca que está comezando a entrar con moitísima forza en Galicia. Queremos ver como está a situación. Acabamos de ver a cousa na Mariña que está complicada, agora volvemos con Hilda. Pero imos agora a Tabueu, porque Iván, aí en Pontevedra estamos vendo, está directamente arrollando. Como chove aí onde estás? Está chovendo e non sei se me durará o paraugas toda a conexión, compañeros. Temos unha fin de semana complicada por diante e moitos factores aos que prestar atención. O mar, que nos dará aviso laranxa na madrugada do sábado e tamén a do domingo, con ondas que poden superar os 5 metros de altura. En canto ás precipitacións, pois teremos precipitacións o sábado xeralizadas por todo o país que na montaña ourensá poderán converterse en folerpas de neve a partir dos 1000 metros de altura. E no caso do domingo, estas precipitacións convértense en avisos amarelos no litoral de Pontevedra, no noroeste ourensán e na montaña ourensá, e aviso laranxa no sur de Ourense e no interior de Pontevedra. E o vento, como vedes, como estás dicindo, imos ter moito récord de vento esta fin de semana, superando os 100 km por hora, incluso de lonxe. Bueno, xa vedes como está o vento, cidades como Lugo e como Coruña xa pecharon os parques. Mañá o día vai estar peor todavía, vai haber aviso laranxa no litoral, ondas de ata 5 metros e mudará o aviso a amarelo ata as 6 da tarde, pero ata as 6 da mañá vai haber aviso laranxa. O domingo o vento vai nos seguir acompañando, tamén vai haber aviso laranxa por choiva en algunhas zonas costeiras da Coruña e aviso amarelo no interior da Coruña e tamén no interior de Lugo. Como decíades, espéranos un fin de semana que é mellor non sair moito porque vai estar o tempo moi complicado.